Miña nai tacha aquí a aproveitar as patacas para volver a botar outro talliño. Son patacas que teñen os gomos moi grandes. Collei unha cos gomos ben grandes. Bueno, é que miden 1 metro, mira. Esta xa vai así inteira, sacámoslle o gomo. Esa. Cortámoslle o cu e listo. Explicouno tan rápido que ao final non me explicou o que eu che quería explicar. Hai xente que me pregunta que ten unhas patatas e ten os gomos tan grandes que non sabe que facer con eles, si enterralos así, si deixalas quedar. Enterralos Entón xa vos lo vai explicar miña nai. Con este gomo non se pode enterrar. Non, como coño vas a enterrar todo este gomo? Sácanse os gomos e cortan só medio. Eu corto só medio, que agora xa están enruchadas. Ves? Mi madre, xa non me vai o cuchillo. Mira, así ao medio. Ala. Ala. Tamén nace máis pronto. Ala, nacen ben, o sea, Sí, a pataca, aínda que teña este gomo, non significa que ese gomo, se yo quito, vai a quedar a planta inservible. Así a pataca volve a brotar. E logo isto, vai ir así plantada. Para su florero, non? Nada, nem chica. Sácasele aí para a basura e listo. É plantalas, a ver se podemos esta semana, canté. Esta patata está máis arrujada que a miña nai. Morre caraja, pero máis estaba chegou ben a mulher. Tamén ti has de arrujar cando chegues a miña edad, ti non te preocupes. Mira, esta patata está arrujada, está hasta incluso blanda. Pero bueno, hai xente que non sabe se isto vale para plantar ou non, porque está tan arrujada. Sí, vale. Pois que sepades que é a súa maneira natural, o sea, todo o que ten de arrujado empleouno para facer este gomo. O sea, todo o líquido que había en dentro ahora está aquí como empleado en botar ese gomo. Pero isto, arráncalle aí, mamá, que eu cunha mano sola non son capaz. Home, claro, Fallar. que se faz dúas, te jode. Te jode. Pois así. E podémosla plantar inteira ou cortala a mitad para facer máis... A mitad ou en 3 cachillos, estou a cortar en 3, porque... Escoita, pero se a cortas en 3 e vamos a ter tanta semente para plantar as patacas... Non hai tanta. O que non temos é tanta leira. Temos para estas, sí, home, que un ben tampouco. Se non, pois temos que pedir unha leira aos veciños. Aos veciños, se non son deles. Vai pedir unha leira. Hainas que plantar, a ver esta semana. É isto, miña nai di a basura, pero bueno, vai para a composteira que vai ben tamén. Bueno, basura. Bueno,